Costureirinha bonita, dime onde te lo niño, nun carballo da illana, nun máis alto ramalliño. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Costureirinha bonita, dime onde te la cama, no poleiro das jaliñas, nunha presiña de palla. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Costureirinha bonita, donde guarda los vestidos, teños na hucha guardados para poñelos domingos. Ai la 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 la. Ai la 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 la. O amor da costureiriña era papel e mollouse, e agora costureiriña o teu amor acabouse. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Tirouche unha laranxiña por riba de chaves fora. Adiós miña laranxiña e o meu amor vaise embora. Adeus a Lourinda e a Lourinda, adeus, adeus. Adeus a Lourinda e os teus ollos xa son meus. Adeus a Lourinda e a Lourinda, adeus, adeus. Adeus a Lourinda e os teus ollos xa son meus. Anillo de 7 pedras vai pra fora do meu dedo, que ti foste la ruína de ter amores tan cedo. Adeus a Lourinda e a Lourinda, adeus, adeus. Adeus a Lourinda e os teus ollos xa son meus. Adeus a Lourinda e a Lourinda, adeus, adeus. Adeus a Lourinda e os teus ollos xa son meus. Debaixo do lavadoiro donde María lavaba, había un anillo de ouro como ela relumbraba. Adeus a Lourinda e a Lourinda, adeus, adeus. Adeus a Lourinda e os teus ollos xa son meus. Adeus a Lourinda e a Lourinda, adeus, adeus. Adeus a Lourinda e os teus ollos xa son meus. Vou a dar a despedida, vou a dar a derradeira. Acabou o chocolate, rompeu a chocolateira. Adeus a Lourinda e a Lourinda, adeus, adeus. Adeus a Lourinda e os teus ollos xa son meus.
Adeus a Lourinda e a Lourinda, adeus, adeus. Adeus a Lourinda e os teus ollos xa son meus. Adeus a Lourinda e a Lourinda, adeus, adeus. Adeus a Lourinda e os teus ollos xa son meus. Ben, pois para min é un placer estar hoxe aquí contigo, Marilar. É tamén unha cousa algo abrumadora, non? Tamén porque temos diante pois unha persoa que é novelista, poeta, traductora, académica, non? Autora dunha obra moi extensa, que é ao tempo moi ampla en rexistros e tamén moi compacta ou moi coherente entre todas as pezas que a compoñen, non? É unha cousa que estaba pensando estes días. Eu penso que ti és unha desas autoras que teñen unha capacidade de construir o que ven sendo unha obra completa, non? O sea, parece que cada cousa que fuches escribindo, e tecendo e facendo é como un chanzo, non? Dunha especie de concepción da obra literaria como algo que se fai ao longo de toda unha vida. E hai algúns trazos que lle dan forma a esa estrutura que non sei moi ben como sintetizar, pero que tratei de resumir un pouco, non? Por unha banda hai un coñecemento que é apaixonado da literatura e das ferramentas da literatura en todo o teu traballo, unha ousadía literaria e temática, non? Que son dous tipos de ousadía diferentes, pero que conxugan moi ben cando se mesturan, unha certa irreverencia ou unha certa actitude axitadora, desobediente, non nun sentido puramente formal, non? Senón nun sentido realmente profundo, non? Un certo carácter, unha maneira de escribir e de estar que é sempre moi xenuína. Penso que ti és o tipo de autora que é inmediatamente recoñecible, non? Que non pasa con todas as autoras, pero con algunhas sí, polo estilo, polo oficio literario, non? Logo, moitos dos teus traballos, hai outra cousa que a mí me interesa moito, que é esa idea de oficio, xa sexa unha novela, un libro de contos ou un poemario, sempre hai un traballo moi interesante no estrutural, non? Unha non pode aterrar según chega, senón que cando rematas un libro hai como que darlle unha pensada, non? A como ese libro está cosido, a como ese libro está armado. Penso que é xusto tamén sinalar a túa traxectoria como pioneira en moitos casos, non? Eu creo que ás veces mesmo involuntariamente, non? Quero dicir, pois foches a primeira muller en chegar a determinados lugares, non? Na literatura galega, lugares nos que logo foi habendo outras voces, non? Pero que, digamos que antes non había unha escritora que chegase aí, non? E esa idea de abrir camiño ou de chegar, non? E todos os trámites, digamos, ou todos os esforzos que significa chegar ali e todas as peaxes, non? Que se pagan cando unha persoa abre un camiño, non? Que ás veces son invisibles ou ás veces parece que porque as persoas que abren camiño teñan a elegancia de non sinalalo, parece que non lles custou peaxe, non? Neste sentido, dentro de todo isto, saber que falaría aquí contigo, para mí unha das primeiras dificultades foi buscar unha maneira de sintetizar o que é un traballo moi amplio, e vou tratar de facelo da maneira máis clásica, non? Tomando un pouco como punto de partida algúns aspectos biográficos que creo que son interesantes e logo pois separando un pouco os xéneros, non? E a distintas cousas que fuches facendo, que unha separación pois un tanto artificial, pero tamén útil para sistematizar, non? En relación aos aspectos biográficos, quería comezar tamén con unha cousa moi tópica, pero que pode abrir camiño, e é como se tece a túa relación coa literatura, non? Desde a nenez, porque penso que é importante para alguén que escribe, que é un punto de partida bonito para esta conversa. Ben, pois, en primeiro lugar, moitísimas grazas, Berta, por aceptar o desafío desta conversa, e eu agradezocho moito porque sei todo o traballo que tes e porque, como sabes, admiro moitísimo
a túa literatura, a poesía, as novelas, todo. E entón, efectivamente, como dicías, pois hai unha relación, hai en moitísimos libros un diálogo coa literatura, e quizáis é máis evidente en libros infantís e xuvenís que en libros, que noutros, aínda que sí, nas Malas mulleres, pois hai diálogo con Rosalía, porque eu non creo que será a primeira persoa en dicilo, pero cando me preguntan nos institutos que hai que facer para escribir, pois eu sempre o primeiro que digo é ler moito. E eu que non tiven a posibilidade, porque non existían nese momento, a non ser que tiveses unha Fulbright para Estados Unidos, pois talleres de escritura ni nada, son autodidacta, co boi o malo que pode ter iso, pois aprendín a escribir lendo. Entón, claro, a miña primeira relación coa literatura, porque a miña nai era moi lectora, e entón na miña casa había libros, ela ensinounos a ler, cando, nada, eu tiña 3 anos e pico. Facía unhas tarxetas, que é unha historia que nas Malas mulleres eu atribúo a Paquita. Facía unhas tarxetas nas que debuxaba, por exemplo, un acio de uvas, non? U de uva, O de ollo, etc. Ela debuxaba moi ben. E despois líanos contos e tiñamos contos, e eu lembro dos primeiros que tiven, xa creo que teño contado alguna vez, era unha colección de contos que eran troquelados e era unha cinsenta que tiña un zapatiño de cristal, que era de plástico, pero que tiña un zapatiño de quitar e poñer. Entón, sempre no Día de Reis, pois había uns agasallos e libros. O sea, isto na miña casa pois era así. E despois xa, quero dicir, xa non de nena, un pouco máis adiante, dos primeiros, eu teño tamén dito algunha vez que aprendín a escribir diálogos en Elena Fortún, aprendín a escribir diálogos en Celia. O sea, e iso é unha historia que absorbes, non é tanto, digamos que teño reflexionado despois, porque son libros que nese momento lees, que son moi divertidos, que Celia é unha rapaza que se sae dos estereotipos como os personaxes aí, pero é que ten uns diálogos que son absolutamente chispeantes, e entón, digamos que aí é unha parte xa despois, xa pois é outra cousa, non? Na miña casa había libros, na casa da miña avoa materna, que vivía en Madrid tamén, entonces pois eu tiven acceso, que sei, a ler Lorca, e ler, decir, cousas que incluso neses momentos, baixo o franquismo, podían non ser moi comúns, pero Lorca estaba na miña casa, e na casa da miña avoa as obras completas estas de Aguilar. Malia, pois ser un escritor, en fin, o sea, vermello, tal. E o primeiro libro que eu lembro que dixen, isto é escribir distinto, é que lín o primeiro, o segundo ano da universidade, pois é o libro de Marguerite Duras, que días enteiros, creo que está traducido como días enteiros nas árbores ou así, en castelán, en francés, Journée entière dans les branches, si non lembro mal. E entón, digamos, é iso que tes así un pouco como unha revelación e dis, isto é distinto do que eu lera até ese momento, que era, pois, Walter Scott, eu que sei. Sí, o que había un pouco, o sea, na miña casa, vamos, novelas fora da escola.
eu estudei nun colexio de monxas e só me mandaron ler as inquietudes de Xanti Andía. Non é verdade que antes fose mellor a educación literaria, non, desde logo. Comentáchelo agora de pasada, isto tamén é relevante, creo, na túa traxectoria. Ti naciches en Madrid, chegaches a Galicia aos 20 e poucos, non sei exactamente... 25. E adoptáchelo galego como a túa lingua literaria, como a túa lingua habitual ou unha das túas linguas habituais, unha lingua que tamén che propia, non? Quería preguntarche como experimentaches iso, como experimentas iso, non? Porque teño a sensación de que moitas veces, sobre todo desde fora, as persoas que escribimos en galego, sempre se nos comprende desde unha especie de uso do concepto lingua materna un pouco conflictivo, non? Parece que ese concepto de lingua materna que é moi valioso, ás veces é tamén unha simplificación do que significa o conflicto, digamos, lingüístico de cada quen e a historia lingüística de cada quen, non? Un pouco como esta escritora ou este escritor escriben en galego porque é a súa lingua materna, non? Case como porque non saben castellano abondo, non? E claro, iso non é tan sinxelo, non? E non é tan directo, e no teu caso é un exemplo claro disto, non? Non é a lingua na que medraches, non? Pero sí foi a lingua que adoptaches como lingua literaria, non? Claro, pois sí, encántame este enfoque da pregunta, porque eu creo que todo é moi complexo na vida, pero sen dúbida a escolla dunha lingua literaria de vida é unha cuestión complexa. Entonces, a mellor hai que partir de que eu teño moito interese polas linguas, gústame moito, creo que teño certa facilidade para as linguas. Eu digo sempre que eu medrei entre dúas, polo menos porque a miña nai era nacida en Madrid, de familia de Valencia, o apelido Alexandre é valenciano 100%, pero nos falaba no castelán de Madrid e meu pai andaluz de Córdoba, que nunca perdeu. Cando nos chegábamos a Doña Mencía, a vila no verán, nos pasábamos directamente ao andaluz. Entón, aí xa empezaba por iso. Despois de nena aprendí en francés e despois, estando na universidade, inglés. É dicir, ese base o que eu traio cando chego aquí. E sempre tiven ese interese. De feito, eu empecé a estudar inglés, por exemplo, pola miña conta, mentre estaba na universidade, bueno, porque decidín que era necesario para a investigación e tamén para a música de rock. Pero o galego xa lera libros en galego, porque tiña amizades en Vigo. Entonces eu lera, porque nos levara Antón Beiras, Antón Beiras Calo, fillo de Antía, levárame Longa noite de pedra e o atraso económico de Galicia, Xo Manuel Beiras. Sí. Estou falando do ano 72, pouco antes de eu chegar, bueno, un ano antes. E entón eu lín eses libros, non me supuso ningún problema. Eu creo que, claro, son dúas linguas moi próximas e, por tanto, digamos que eso por unha banda, por outra, digamos, o compromiso que había nese momento antifranquista, bueno, comprendía o que é o dereito ao uso das linguas, que eu creo que explica algo que non vou meterme niso porque sería cuestión de outra entrevista, que é algo que na transición, que hai moitas cousas que criticar, pero está na Constitución as linguas cooficiais. Non pasan noutros sitios de Europa, a ver, foi polas loitas que de maneira que eu viña xa con esa predisposición. E despois xa caín nunha familia pois moi galeguista, xa os López Facal, onde eu aprendín aí por inmersión. E nun poema de Catálogo de Belenos, porque eu teño escoitado en plan de, máis ou menos, ti non podes escribir galego, porque só pode escribir en galego a xente que ten a lingua nai. Isto me dixeron varias persoas, algunhas delas escritores de moito renome, que non vou dicir o nome, e eu, nun dos poemas de Catálogo de Belenos, pois digo que tamén pode ser tomando coa boca, non me acordo exactamente, suor, sangue, seme,
ou calquera outro dos velenos que veñen de dentro. Por tanto, aí hai unha parte que, claro, que é voluntaria, deliberada. Escribir sempre é un acto deliberado, eu creo. Eu, na inspiración, creo pouquiño. E hai unha parte tamén de que estando nese ambiente, porque o primeiro que comezo a facer é dar clase de ciencias en galego, cando levaba un ano. Entón, digamos que é unha transición. Por que se pregunta por isto? Pola xerarquía lingüística, eu entendo. Porque non se cuestiona da mesma forma que Conrad, un dos meus escritores máis admirados, escribise en inglés, sendo polaco a súa lingua nai. Non se cuestiona que Nabokov... Sí, eu creo que moitas veces, bueno, isto xa, ese uso da lingua materna é como moi despolitizador, quero dicir, é como unha idea de escribe en galego aquela persoa que ten o galego como lingua materna e non hai nada político nisto, non? Claro, sí. En casos como o teu, non é a lingua obvia, non? De partida para escribir. É unha, en fin, pareceme unha reflexión moi interesante, efectivamente, claro, non, é unha cuestión que ten que ver con unha actitude política de decir, de reivindicar, pois igual que en ese momento se pide un estatuto de autonomía, en fin, outras cousas, pois pídese, é dicir, ter autonomía para as cousas e tamén esa reivindicación da lingua. Entón, eu vivo aquí e parece o normal desenvolverme nesa lingua. A ninguén lle parece raro. Eu teño polo menos tantas ou máis páxinas en inglés que en galego. A ninguén lle parece raro que eu estea 3 meses en Estados Unidos e despois coordine un libro en inglés e escriba capítulos en inglés. Pero volvo a que aí ás veces a cuestión é unha cuestión de que o que se entenden como linguas xerárquicamente. Sí, claro, por unha cuestión de xemonías. Quería ir agora aos teus primeiros libros. Vou empezar pola literatura infantil. O primeiro penso que foi A formiga coxa e pouco despois A expedición ao Pacífico, que é un libro do ano 95. E quería que me falases dese libro, porque é un libro moi vivo aínda hoxe, o que é case un prodixio, non? Despois de tanto tempo. É un libro que reúne, creo que varias das cousas que logo definirían a túa traxectoria, a ciencia, unha certa experiencia feminina do mundo, non sei se chamalo así, pero lembraba esta cita famosa de Angela Davis, non? De a idea radical de que as mulleres tamén son persoas. Neste libro e en moitos dos teus está a idea radical de que as nenas poden ser as protagonistas das aventuras, non? Isto que non é unha cuestión, digamos, non é o tema do libro, non? É moi importante, non? E non era tan usual. Non era tan usual o protagonismo dunha nena precisamente nun libro que é unha aventura, non? Quería que nos falases iso, destes primeiros libros e de como chegas á literatura infantil e juvenil. Pois, digamos que eu creo que ti o dicías ao principio, eu creo que todo o que escribimos forma parte do mesmo texto. Entón, eu considero as cousas que escribín de infantil e juvenil, as cousas de literatura para adultos, é dicir, para min todo está moi unido. Realmente o primeiro que escribín en galego foron uns relatos que mandara a un concurso, non me acordo a cal, non pasou nada con eles. Malia eu aprender galego, o sea, nun contexto como a familia López Facal, pois totalmente galeguista e galego falante, claro, o galego literario é outra cousa. Apenas había dicionarios nese momento, eu tiña o de Don Eladio, en fin. É dicir que era bastante, o sea, distinto para unha persoa educada en castelán e lendo, sobre todo, literatura en castelán. Entón, pois, o primeiro que escribín, que foi publicado despois, foi O rescate do peneireiro. Aí a protagonista é unha rapaza e eu creo que a primeira novela escrita, o sea, a primeira novela, digamos, ecoloxista en galego. Xa sei que se publicou antes unha de Agustín, pero a miña foi escrita antes, o que pasa é que foi publicada despois da Formiga coxa.
e entre medias Agustín publicou As flores radioactivas. Agustín, quero dicir que ele era tamén o rescate pioneireiro, estaba en todos os xurados, vamos, non quero dicir con isto, coincidíamos en moitas cousas, non? Pero eso foi o primeiro. E a expedición do Pacífico, claro, ten que ver tamén con que eu son bióloga. E entón, realmente, eu mandei a Emilia ao Amazonas porque o que me gustaría era ir eu, que despois fun varias veces, pero nese momento aínda non viaxara ao Amazonas. E claro, isto preguntaronme máis veces, incluso nese momento nos institutos. É unha novela do ano 95, como distí, que foi premio Merlín, porque non existía nese momento a colección de juvenil, que de feito despois pasou a Fora de Xogo, foi premio Merlín, e entón ia aos institutos con ela, agora xa non fan esa pregunta, pero a min preguntaronme varias veces por que é unha nena a protagonista. Entón, isto mostra o que distí. A miña reflexión aí é porque é unha novela de aventuras que iso algúns rapaces lle resultaba que non cadraba co que eles, cando lían aí ao tesouro, era un rapaz. Non foi unha cousa nese momento deliberada, aínda que digo que todo o que facemos é deliberado, sino que eu, cando imaginei esa novela, imaginei unha rapaza. A novela parte da tese de Ángela Bugallo, que foi a primeira que dirixín, que foi que me falou da expedición do Pacífico. Entón eu imagino unha nena nun contexto de instituto, parece que non resulta raro, pero unha nena nun barco, sí. A primeira persoa que adoita a ler os meus libros é o meu compañeiro, Ramón, é moi crítico, e entón, cando leu, dixo, está moi ben este libro, supoñendo que alguén crea, estaba falando da suspensión de incredulidade, non? Supoñendo que alguén crea que unha rapaza pode disfrazarse e ir nun barco. Ben. Pois parece que sí. E despois, o que máis me chega rapazas que me dixeron tamén en institutos é que eu era Emilia, é que eu me sentía, e entón claro, é que esa sensación é moi importante cando eres nena. Eu recordo tamén, é a sensación desa experiencia da literatura, non? Que cando pechas o libro na túa mesa de noite infantil quedas un pouco imaginando que vas nese barco ou nesa aventura, non? Outros libros teus para adolescentes, que tamén son libros que seguen vivos, e quería agrupar aquí Abandas en futuro, A cabeza de Medusa e Rúa Carbón. O primeiro libro que eu lin teu creo que foi Abandas en futuro, que son libros moi pioneiros, moi intelixentes, temáticamente, literariamente moi ousados. Creo que os tres, non? Creo que é un pouco o que che dicía antes, non sei de onde ven tamén ese atrevemento, non? Eu creo que hai determinadas cousas que son en parte deliberadas e en parte non porque teñen que ver co carácter ou cos intereses ou coas paixóns, non sei. Claro, non sei, a min desde dentro é máis difícil de percibir, é certo, pois que, en fin, eu non son unha persoa medañenta, non sei se son moi afouta, pero sí que son descarada e sí que nunca, para min o máis importante non foi a ver, isto vai ter moitos lectores, van a ver, eso sempre gusta, eu estou encantada de que a Expedición do Pacífico, que é un libro que vai facer 30 anos e que o sigan lendo, non? Sí, pero tamén estes libros se siguen lendo. Claro, pero quero dicir que son un pouco así historias diferentes. Na Abandas en futuro é unha historia que ten que ver coa miña infancia, porque a min cortaronme o pelo cero aos 8 anos por un eczema. Ademais foi o ano en que nos mudamos de Ceuta a Madrid, por tanto entrei nun colexio, eu digo sempre que os meus pais tiveron aí un toque sádico, porque eu era moi boa alumna, e aínda que perdese 2 meses, aos 8 anos non pasaba nada, pero tiven que chegar a un sitio onde era nova, cun gorriño de lá, un pouco como a protagonista. É distinto aos 16 anos, e meu pai escachaba a rir cando leu o libro, decía, é que esta filla miña todo colle e fai literatura. Ben, sí, creo que é o que facemos. E
E entón, pois, en fin, é un libro que no que eu quedei contenta, o sea, meto un personaxe real, porque Poch de Ribos Arias morreu cando eu estaba escribindo o libro, e eu non sei se a ti te pasa, Berta, pero creo que nos pasa a xente que facemos narrativa, que cando estamos nunha novela, estamos metidas dentro desa historia, absolutamente. E, de feito, eu tive un problema estes anos, até o momento da xubilación, por ter que estar facendo investigación que demanda, en fin, bastante atención, e escribir pois as fins de semana ou a noite, en fin. E hai veces en que se para unha novela e para min hai que volver a empezar prácticamente. Pero quero dicir que eu tendo, ás veces vexo que ocorre algo na realidade que eu meto na novela, como foi a morte de Poch. E entón, cando Carlota empeza a falar con el, e eu creei un personaxe aí que lle leva a contraria, o cal ten, en fin, paradoxal porque obviamente é ela mesma, non? Meter persoas reais ten algún risco, teño reflexionado sobre iso, non? Coitelo en novembro, en este caso, chégame un correo electrónico ao meu correo de email que público da irmá de Poch, dicíndome que me agradecía muitísimo que personaxe tan bonito crease e que, por favor, si tiña unha edición en castelán, porque os sobriños o tiñan e o perderan e non o encontraba. E cruzámonos varios correos, menos mal. Que guai. Non, imaginaba que, porque a edición en euskera da banda Sen Futuro ten unha foto de Poch real que lle pediron os del CAR, a familia. Entón, aí hai unha historia real. Na cabeza de Medusa, pois é un libro que ten unha trayectoria tamén un pouco especial. Está baseado moi xenéricamente nalgo que ocorreu cando eu era profesora de instituto. Eu marchei do instituto en 1987. O sea, o libro pois é, vamos, de 2008, por tanto, 20 anos despois. Pero foi, digamos, o núcleo e o que pasa na novela. Son unhas rapaces que son violadas fora do instituto e que despois no instituto, digamos, a reacción social é que elas son culpables, de algún modo, esas pintadas horrorosas que se narran na novela no instituto realmente foron postas fora. Bueno, a min pola trama narrativa víllame mellor facelo dentro, pero estaban fora do instituto. E tamén todo o de intentar facer un expediente ou algo, rapaces, e a oposición do Consello Escolar, das nais e dos compañeiros, eso ocorreu. O sea, para min foi unha frustración. Sabía que era unha historia que en algún momento contaría, e eu quedei contenta porque creo que metín tamén bastantes cousas de humor dentro dunha historia que dura, e que o centro é a violación social, simbólica. Non é a violación física que ocorre ao principio. A primeira liña da novela o día en que ia ser violada, sabes o que vai. Claro, é un libro sobre, digamos, as raíces que bota un feito determinado, non? Efectivamente, o sea, en todo o contexto social e en como se desenvolve. Non é un libro sobre o relato angustioso de un feito tal, non? Claro, pero que iso é realmente o que impresiona do libro, non? Como está, en que lugar che leva, non? Como adolescente, non? Que lees esa novela e empezas a pensar, non? En como pois todas esas persoas do libro, que son persoas que podes recoñecer, non? Arredor de ti, nun instituto ou nun contexto social dun adolescente da época, non? En como construirían ese feito, non? Porque realmente é moi fácil de ver, non? A ver, podemos saltar dunha época a outra, porque os feitos ocorren no último ano, non sei se o último que eu era directora. Estas rapazas non eran alumnas miñas, pero eu era directora do instituto, entón eso, pois, xa digo, debeu ser 85. Por aí eu escribo o libro 20 anos despois.
ten un percorrido xa nese momento, de feito gaña varios premios, é incluído na lista White Raven, pero en 2018, despois da Manada, cando ese libro, digamos, se dispara de ser lido nos institutos e nos clubes de lectura, porque, ademais, o dilema do libro é se denunciar ou non. Efectivamente. Porque nese momento, aínda sabemos que pasa agora, a meirande parte das violacións non se denuncian. Isto eu creo que é unha situación que cambiou en 2018 e que está cambiando, é fluida. Pero, en fin, quero dicir que ese é o dilema que teñen as protagonistas. As protagonistas e as lectoras. Claro, sí, Claro. e as lectoras. Entón, nese momento, en Galicia foi moi ben recibido a edición en castelán, que está descatalogada. A mí me encantaría que se volvese a publicar, porque creo que é un libro que segue totalmente de actualidade, porque aínda o vemos cada vez que... Entón, os comerciais consideran moi tal, pero a min, en Galicia, aínda non hai tanto tempo que dun instituto que me pediron que fose a falar ali cando as letras galegas, dixen, eu prefiro falar sobre un libro. Prefiro que lean un libro que me pedían que falase sobre as mulleres na academia. Eu creo que a xente de cuarto de eso non lles interesa nada. Eu dixen, propoño falar da cabeza de Medusa. Estaba moi recente, aínda, bueno, pasaron uns anos da Manada, entón, despois, ao cabo dos días, escríbeme, a Comisión de Cultura, de Actividades Culturais, parecelles que ese non é o libro adecuado para cuarto da ESO. Bueno, ao final, acabamos en que sí. O sea, quero dicir que aínda son cuestións... Bueno, porque eu creo que ás veces, desde adultos ou desde determinados adultos, tendemos a pensar que os rapaces non viven nun mundo no que pensen sobre que ocorre despois do caso da Manada, ou que ocorre cando hai un suicidio, ou que ocorre cando hai un montón de circunstancias que eles tamén experimentan. Violacións gravadas que hai agora, sí, efectivamente, como se non visen esa parte. Claro, entón, cando eu decía antes que todo está relacionado, a ver, por unha banda, pois eu, dentro, digamos, do meu proxecto literario, pois hai unha parte que unha atención ás violencias sociais, non a violencia física de novela negra, sino a violencia social que se exerce sobre colectivos e que moitas veces é precisamente violencia simbólica. Con isto non quero decir que todo o que escribín sexa sobre iso, porque Ondas en futuro, por exemplo, non é, pero que se pode relacionar pois a cabeza de Medusa, por exemplo, coas malas mulleres, o sea, son parte do mesmo. Cando eu estaba escribindo a cabeza de Medusa, ao mesmo tempo estaba escribindo Mudanzas, un poemario que agora está en Mudanzas e outros velenos, está recollido porque está descatalogado, que seguindo ao vídeo, seguindo as metamorfoses, pero dando voz ás mulleres violadas, que son as que son transformadas en animais, porque, digamos, sempre, en moitísimas culturas, a castigada é a violada, non o violador. Entón, digamos que é un libro juvenil, un libro de poemas. Claro, claro. Eu creo que para algunha xente o mellor é algo que pode sorprender, pero para moita xente que escribimos e lemos, é moi razoable, non? É algo que se entende moi ben, a idea de como se relaciona un poemario con unha novela juvenil, o sea, para min é unha cousa como moi fácil de entender, non? Outros libros dos que tamén anotei aquí, non? Pero se cadra que podemos pasar xa a novela para adultos. Pero, bueno, quería mencionar, non? Alibaba, Morxia nos 40 usureiros, A filla dun minotauro, Robinson contado polas arimarias. Este tema de, por unha banda, de recontar as historias desde o punto de vista, digamos, menos evidente, non? E esta paixón polas historias, non? Que é algo que últimamente me interesa moito, a idea da paixón por contar historias e por escoitar historias, non? Que é unha maneira tamén de explicarnos como especie, non? Ti que eres biólogo. Sí, claro, a min, en fin, é unha paixón o dos contos e
De feito, eu digo que ás veces que tal vez o relato curto é onde eu me sinto máis cómoda. Creo que escribir novelas é difícil. A mí, polo menos, resultame difícil. Tamén por esta cuestión que dicías ti da atención á estrutura, non? Que é algo, as cousas que sinalaches ti, eu creo que son importantes, eu as recoñezo, si reflexiono sobre o que escribo, e que ás veces quedan ocultas por, digamos, brochadas que se dan cando se di, pois esta é unha novela histórica, ou algún tipo de etiqueta, eu aborrezo as etiquetas, e quedan ocultas cousas como é, por exemplo, eso, o diálogo coa literatura, que eu creo que, bueno, que está moi claro en todo o que escribo, e tamén atención á estrutura, non? Os meus libros de poemas até agora pois son libros de 33 poemas con 3 partes de 11 poemas, e as malas mulleres tamén, o sea, non era así cando comezou, pero acabou sendo, é dicir, non é que teña... Entón, pero máis que iso, un número ou algo, pois é atender a como está estruturado. Entón, claro, unha parte pois é coller e contar as historias de outro modo, que pode ser isto que dicía das metamorfoses, e aí hai unha ollada feminista, non? Digo máis que feminina porque eu xa teño dito algunha vez que non escribimos mollando o dedo no sangue menstrual, que non teríamos por que escribir diferente, e a min gústame moi pouco cando nos colocan, en fin, nun congreso, xornada, mesa redonda de mulleres ou tal, pola asimetría, porque nunca se fala de literatura de homes, porque, claro, o sea... Con todo, eu creo que se hai unha cousa que segue prevalecendo é precisamente a maneira de recibir, sobre todo a novela, non? Das mulleres, con algo que, unha cita que lín hai pouco de Nora Ephron, que é moi divertida, non? Dicía, é como se os críticos, aínda en tempo recente, moitas veces recibisen como, vamos a atender la mirada femenina del mundo, non? Como se as mulleres tivesen unha mirada, digamos, de robots, ou como se fose contada, non? Como no libro de Irene Solá, non? Por unha nube ou por unha montaña, non? Como se non fosemos persoas, non? E iso que pode ter parte de certo, non? O interese de que as mulleres conten historias e conten tamén experiencias que son moitas veces moi relacionadas cos aspectos da experiencia feminina da existencia, que non están nos libros habitualmente, pero ao mesmo tempo é como se a escritura das mulleres en moitos casos atopase aí o seu nicho, non? As malas mulleres, unha novela sobre, non? Unha novela sobre unha muller que nos vai contar estas cousas, non? Que desde logo non poderemos nunca poñer no caixón das novelas que nos contan cousas sobre o mundo, cousas sobre a experiencia universal do mundo. Claro, efectivamente, é que quero dicir que, claro, cando as mulleres, claro, eu digo, eu escribo, porque ás veces me preguntan, é que esta é unha novela feminista, non? Das malas mulleres, varias veces. A ver, é que eu son feminista, eu teño esa ollada e non teño outra, pero eu aborrezo bastante a literatura de mensaxe, entón, claro, eu que quero... Máis que nada, para min é esa vocación de converter un libro amplo e universal en nicho. Sí, no, pois exactamente, quero dicir que, a ver, porque neste caso, ademais, a atención é sobre vidas que a xente non lle importaron, sobre vidas que ninguén prestou atención, que son mulleres, que cadra que son mulleres, porque isto parte de eu ler nunha biografía constitucional que había un cárcere na Coruña Galera onde había 300 mulleres, das que non sabemos nada, das que só sabemos o nome de Pepa Loba. Entón, digamos que é un interese por, digamos, aí, eso, meter as mans aí nese pozo de desmemoria, manchar as uñas de terra e tirar esas vidas, imaginalas, porque non, o sea, o non ter documentación non podemos saber realmente como eran.
sí, claro, que aparecen experiencias de mulleres, porque o aborto pois é algo do que pois hai moi pouco escrito, non? E é unha experiencia das mulleres pois, que aparece aquí como aparece, o sea, no teu libro Os seres queridos, é algo que é unha experiencia das mulleres, pero non, claro, o que non está justificado é que coas mulleres se faga pois eso, un nicho ou un andel, non? Esparsa é o que din en Toba. Na biblioteca, e esta é a literatura de mulleres, porque eu espero poder falar de cuestións que interesan, digamos, tanto as mulleres como os homes. De feito, eu sei que houve homes pois que me dixeron que se emocionaran co libro, non? Entón, que podía ser outro tema, non? A cuestión da dificultade de manexar as emocións. Entón, claro, hai pois unha ollada, por unha parte, esa ollada feminista que é interpretar, o sea, cousas que ocorreron e contalas de outra forma. Un dos meus poemarios chamase Desescribindo, pero con vocación, por suposto, de escribir sobre cousas que son relevantes para o mundo e para a vida, e que teñen que ser relevantes para todas as persoas, non dicir... Eu creo que segue prevalecendo aínda hoxe unha certa recepción á escritura das mulleres, que se ven non pretende ser agresiva, hai veces que sí, pero falo en termos así xerais, sí ten un pouco a idea de este libro é relevante porque conta unha experiencia relevante para as mulleres, sí, non? Sí, claro. E non hai unha idea de que esos temas sexan pois temas realmente universais ou tan universais como a outros, non? Falaches agora das malas mulleres. Quería falar das túas novelas para lectorado adulto, en concreto de varios libros. Por unha banda, Lobos nas illas, que sabes que é un libro que a mí me gusta especialmente, e O coitelo en novembro, que son libros de alguma maneira emparentados, non? E nos que se percibe tamén esta idea, é como se a persoa que os escribiu non quixese facer un libro de contos, non? Tivese que buscar unha maneira, non? Na que darlle unha volta a ese libro de contos e convertelo en algo que podería ser unha novela, podería tamén lerse, digamos, como pezas exentas, non? E aquí eu creo que onde se ve, e nos poemarios, non? Con moita claridade esa procura, digamos, estrutural, onde nada é azaroso, onde continuamente exixe do lector estar atento, non? A como vai transcorrendo todo ese universo enteiro do que nos ilumina as unhas partes, non? Pois grazas pola pregunta, porque eu adoro escribir relatos. Eu digo sempre que hai un lugar onde eu me sinto moi cómoda. A novela, o sea, demanda moito máis, e efectivamente, pois, eu neses dous libros, e espero escribir algún máis de relatos, pois hai un intento de facer ese marco, esa mise en abîme, e facer unha historia na que vayan encadeados. Por iso algunha xente chamalle novela e outros relato. A min dame un pouco igual. Teño que dicir tamén que é relativamente artificial, no sentido de que algúns deses relatos, non digo marcos, sino relatos, por exemplo, tanto de Lobos nas illas como do coitelo en novembro, foron escritos xa para o libro. Pero hai, non sei, varios, non me acordo agora que proporción nun e noutro, pero polo menos como un tercio así en cada un, que son relatos que estaban xa publicados ou, en fin, o sea, diferentes, foron escritos nun momento dado, pois, e entón o desafío aí era tecelos no libro. Para min, Lobos nas illas representa un exemplo de como non se atendía ao que escribíamos as mulleres
até hai como 10 anos, porque é un libro publicado en 1996, un libro que sí tivo algunha boa crítica en galego, pero pasou bastante desapercibido. Pouco despois é traducido ao castelán en Lumen, tiven de editora a Esther Tusquets, maravillosa editora. Quero dicir que é unha editorial, unha colección importante. Tamén sae unha reseña tamaño selo de Correos no País, que, bueno, nunha páxina que citaba moitos libros, e nada máis. Un libro dos meus, pois, de pouca atención. En 2021, antes do Premio Nacional, contáctame unha editorial de Barcelona, non, unha xente nova. Imos sacar unha editorial, Arde, queremos empezar con Lobos en las Islas, en castelán, que o léramos porque lemos unha librería de Bello, fascinounos e tal. Efectivamente, o libro é publicado, ten reseñas, é dicir, bueno, incluso tivo unha reedición, entón, por que? Claro, algo que non se atendía. Nese libro hai, eu creo que o primeiro relato sobre violencia de xénero en galego, Terror na madrugada, ninguén o viu nese momento, ningún crítico. Hai outro sobre amor homosexual, movemento browniano, tampouco. Agora todo o mundo ve, todo o mundo que fala do libro, a ver, pasou bastante tempo. Entón, por unha parte, claro, é unha ledicia, decir que un libro, como dicías ti antes, A expedición do Pacífico, este vivo e se siga lendo nos institutos, para min é unha ledicia, que incluso que me preguntanme nun instituto hai un par de anos, a Banda Sin Futuro, como sabes o que pensamos nos? Imagínate, o lonxe que pode estar en prioridade da xente que está facendo agora, pois, cuarto da ESO. Pero, claro, cando me preguntaban, porque houve algunhas entrevistas sobre lobos nas illas, sobre Lobos en las Islas, en castelán. Me parece que foi nunha entrevista que nos fixo David Gallardo en Infolibre aos editores e a min, que son unha xente super nova. Eu ás veces digo que son unha desclasada xeracional, pero iso é outra historia. E entón eu dice, como te sentes? Dice, a ver, é que eu escribo coa vocación de que os meus libros sexan clásicos. O mellor estou moi afouto, pero eu supoño que todo o mundo escribe así, non escribo para a mesa de novidades, non escribo porque agora está de moda non sei que. A ver, sempre estamos influídas por todo, non? E entón, pois, para min, que 20 e tantos anos despois me digan queremos sacar este libro en castelán, é unha maravilla. O libro vai saír agora en galego, está descatalogado, eu descubrín iso nun club de lectura, e, en fin, eu espero que xente que non o leu no seu momento, pois o lea agora, e o Coitelo en novembro, que é un libro de 2010, pois tamén é un libro que, neste caso, unha das miñas teimas, que é esta relación entre, en fin, entre escritora e personaxes, e concretamente cando son persoas das que utilizas cousas da vida real, como pode ser Poch, ou como pode ser a cabeza de Medusa, que igual que no caso de Poch, recibín un correo electrónico cando saiu o libro dunha muller que me decía moitas grazas por escribir este libro. Non me lembrarás, efectivamente, que eu nin lembraba os nomes reais porque non foron alumnas miñas, non me lembrarás, pero son unha das rapazas, grazas por escribir a nosa historia. Entón, son cousas moi emocionantes, pero ao mesmo tempo ti dices, estou aí. Pois, dous libros dos que non sei como imos de tempo, pero quería que nos contases algunha cousa. Un é Teoría do Caos, polo que gañache o Premio Xerais, a primeira muller en gañar o Premio Xerais, que é algo que parece moi extraño, non? Que a primeira muller en gañar o Premio Xerais fose no ano 2001, non? O sea, para min é... En 2017 foi unha primeira muller en gañar o Raíña Lupa. Ostras, pois é que é...
ese teoría do caos, un pouco saber pois, que significou para ti, e logo As malas mulleres, co que gañas o Premio Nacional de Narrativa a primeira escritora galega, non? Quería falar menos dese libro porque como penso que é do que máis falaches últimamente, pois pensei en recoller un pouco todos os outros traballos, non, que están aí para que a xente os lea, non? Sí, teoría do caos, a ver, eu presentárame 2 veces ou 3 aos Xerais, antes diso. O Merlín presenteime 3 veces antes de gañalo. Digo isto porque ás veces a xente pensa Desde logo. hai xente que gaña os premios e tal. Non, eu teño pois probablemente máis veces que me presentei e non gañei premios que o contrario. Sí, sí, claro. Ben, pero a xente pode velo de outro modo. Sí. En parte eu creo que tamén ten que ver con como eran antes os xurados e como se percibían as cousas que escribimos as mulleres, non? Entón, pois, teoría do caos eu non sei se voluntaria ou involuntariamente, a ver, é un libro sobre un tema que eu tamén perseguí en varias das cousas que escribo, que é a traizón, non? E sobre todo as traizóns a un mesmo, a unha mesma, o sea, como... E entón aí, digamos que iso, hai un personaxe que vai mudando. Entón é un libro que eu creo que, bueno, é máis ambicioso se cadra que outros libros anteriores, non? Que eu presentara os Xerais sen gañalo, non? Que foron, bueno, que despois foron publicados, como de Tránsitos Gramáticos, unha novela mellor distópica, non sei. E a Compañía Clandestina contra a Publicidade, que tamén ten aí a súa parte de distopía. E dicíame outro día unha profesora en Vigo, nun club de lectura, que podía encadrarse na novela negra, pois non sei, decía ela un pouco avant la lettre, porque tamén é un libro xa é do 97. Pero no caso de Teoría do caos, pois intentei facer unha cousa máis ambiciosa. E empeza cun capítulo que o sea, que é un pouco aí seguindo a Joyce, sobre todo Phineas Wake, que a min Joyce gustame moito, no que hai un montón de xogos de palabras. E iso bota para atrás a xente que lee. Isto xa me advertiu Fran Alonso, agora director, pero daquela era editor en Xerais e tal, non empezar por isto. En fin, o libro está así, aparte hai unha nota ao principio, se quere, podese empezar noutra orde. Foi bastante decepción porque é un libro que, digamos, non funciona, non o digo só polas vendas ou así, digo porque eu fun un par de veces a clubes de lectura con el e algunha xente estaba como indignada, non? Que este libro non se entende, tal, bueno, decía despois, a medida que vou avanzando, tal, pero é desto que si xa tanto que eu ás veces que me teñen dito tal, un club de lectura, e entón eu decía, bueno, pois collede o Coitelo en novembro, que funciona moi ben. E, claro, pois, nese sentido, quero dicir que creo que temos que estar preparadas para que un libro que ti escribes, porque é o que queres escribir nese momento, digamos, funciona como cousa de premios e isto, porque gañou os Xerais, gañou San Clemente despois, que por certo estou moi contenta de que o gañar esta semana Sica Romero coa Velañas Eléctricas, pero pois malia iso, pois é un libro que eu entendo que non moita xente lee. Claro, a recepción dos libros tamén a veces é moi misteriosa, non? Porque non... E hai moitos aspectos diferentes na recepción, non? Hai libros que igual teñen máis lectores, pero hai outros que igual chegan os lectores que para ti tamén os que ti te sentes máis conectada. Quero dicir que a recepción é unha cousa así bastante... Sí, en fin, a ver, eu sempre non vou dicir, claro, gústame, pero é algo, a ver, que digo a Teoría do caos, en fin, digo sinceramente, o sea, o que ocorreu, e por iso a mí sorprendeume a aceptación das malas mulleres, non digo o Premio Nacional, digo antes do premio, tiña xa 4 edicións, estaba en moitísimos clubes de lectura, e moita xente me decía, emocionoume moitísimo,
chorei en tal capítulo, que a mí é unha cosa que me dá moito medo cando a xente me di iso, pero quero decir que é un libro que houve unha conexión, malia ser un libro situado no século XIX, pero claro, eu creo que, a ver, eu sempre digo que estamos falando do pasado porque estamos falando do presente e do futuro, porque as metamorfoses, mudanzas, fala da época clásica, pero fala de nós. Pero os universais non claro, mudan tanto. por eso digo que me gustan un pouco as etiquetas de histórico. Entón, pois, non sei, para min é moi difícil anticipar que vai ocorrer. Eu escribín as malas mulleres nese momento porque me interesou moitísimo esa historia, porque me interesa o que comentaba antes, a violencia social, e porque me interesaba o conflito, porque eu admiro moito a Concepción Arenal, mais era unha muller que as súas ideas sobre delito e pecado pois facían que eu imaginei como se sentiría unha rapaza que está no cárcere por acompañar a nai a abortar. Estou facendo spoiler, pero bueno. Non é, en fin, esta non é unha novela policíaca ou tal. Entón, pois, como se sentiría o escoitar falar das mulleres que abortaban como feras, como monstros, e aí un pouco, digamos, o centro dese conflito. E entón, pois, por distintas razóns que eu despois podo pensar, porque pois é un libro que tamén eu pensaba que fora de Galicia era difícil que a xente o entendera, porque me parecía un libro moi galego, non só porque o cárcere é galego, senón por todo o diálogo con Rosalía. Por tanto, tamén estou sorprendida, incluso este mes estiven a principios de mes nun instituto en Huesca, a primeira vez que estou nun instituto fora de Galicia, estivera en clubes de lectura. Entón é moi, digamos que ben, o sea, é emocionante ao mesmo tempo ver que hai xente que se sente interpelada. Claro. Quería terminar falando da túa relación coa poesía. Tes autora dun número de poemarios que non é nada pequeno. Contaches algunha vez que empezaches a escribir poesía para participar un pouco nesa escena dos recitais. Eu isto atopo moi interesante, non? Porque creo que tamén ten moito que ver contigo e coa túa traxectoria. Dá unha idea da escritura e da literatura como unha actividade que tamén xorde da comunidade, non? Como unha actividade que ten que ver tamén con un tecido, non? De outros e outras cos que participar de algo que se construe en común. E a pesar de que sexa unha anécdota que empezases a escribir poesía pois para poder tomar parte diso, a min pareceme que é valioso tamén, non? Empezar a escribir para poder tomar parte de algo onde queres estar ou onde queres ter algo que partillar cos demais, non? Que non sexan... Pois, a ver, hai xente que empeza escribindo poesía, despois pasa a narrativa, creo que máis común, máis despois eu, desde que lin que Melville, despois de escribir Moby Dick e todo eso, escribiu poesía xa moito máis tarde, despois de ver que hai 2 ou 3 anos Lidia Xorxe, que é das escritoras que máis admiro, publicou por primeira vez un libro de poemas, o libro das Treguas, maravilloso. Aquí vemos pois Inma López Silva tamén, despois dunha brillante trayectoria como narradora, publica un libro de poemas, xa non son a única. Entón, aí confluíron varias cousas. Eu fixéronme parte, convidáronme a estar no Batallón Literario da Costa da Morte, que é un grupo de xente moi nova, porque por diferentes razóns, pois eu tiven máis relación con xente, tamén porque empecé o mellor a escribir máis tarde, que coa xente que por idade cronolóxica serían a miña xeración. Entón, eu sentíme moi orgullosa de ser unha escritora da Costa da Morte, nacida na Rúa O'Donnell de Madrid, e entón facíamos recitais, todo iso. Eles lían poemas e eu lía un microrelato. E entón, a verdade é que sentíame en inferioridade de condicións. Entón, os primeiros poemas de Abecedario de Árbores
que son os primeiros, creo que escribín, pois foron escritos para un deses recitais e para unha folla bandeira, que este ano fixo unha edición facsimilar Chanda Pólvora, sobre, bueno, digo este ano, debeu ser no 22. E entón, nun momento dado, confluen varias cousas ao mesmo tempo. Confluen os recitais do batallón, conflue que eu traduzo por petición de Fran Alonso Muller Ceiba, de Sandra Cisneros, co cal, quero dicir, teño que meterme, o sea, nese mundo da poesía, e conflue que un dos meus irmáns ven de Madrid e tráeme un caderno, el libro de mi peque, que é algo que miña nai escribía, digamos, coa nosa voz, porque ese libro está en primeira persoa. Hai como un inicio en cada páxina que di nacín, o 1 de maio, tal, tal, e iso pono ela. O meu primeiro dente é todo así. En fin, singular, neste caso, miña nai, eu creo que escribía moi ben, é que ela escribiu até eu ter 8 anos. É moi forte. Despois escribiu, creo que únicamente para os 3 máis vellos. Nós somos 7, o mesmo pai da mesma nai. Teño 2 irmáns moi novos, nacidos nos 70, doutra nai. Entón, pois, a min, claro, ese libro que eu tiña totalmente esquecido, o lelo e ver algunhas cousas que dicía ali miña nai, que volvo a dicir que estaba en primeira persoa. A última liña é e tengo moi mal genio. Está escrito en castelán, claro. Que eu traducín por son moi rabuda, non? E entón, iso despertou en min a idea de escribir Catálogo de Belenos, que en gran medida é un diálogo coa miña nai. Despois, cando me deron o premio o Esquío, meu pai contounos, bueno, túa nai tamén escribía poemas e despois os rompía, e entón, bueno, sobre iso teño varios poemas, porque, claro, nunca li nada deso, e decía outras cousas nas que eu me recoñezo tamén. Cando estou lendo, non atendo o que pasa ao meu arredor. Pois, sí, é certo, como escribir ten esa parte de redes, non? Pero, claro, escribimos en soidade, e escribimos, pois, aí hai, digamos, hai as dúas cousas, recoñecer que hai momentos en que eu teño bastante capacidade para desentenderme do que pasa. Tamén nas familias numerosas era moi difícil estar soa totalmente. E, en fin, outras cuestións que fan que aí todo iso conflúa en Catálogo de Belenos, que é escrito despois. Que o primeiro, non? O teu primeiro, despois temos Desmentindo a Primavera, que do 2003, este Abecedario das Árbores, que se publicou nunha... Eu teño ese libriño, que era como que viña co xornal. Sí, publicouse aquí, vamos, cando existía o correo en galego, eses 3 con mudanzas están reunidos porque estaban descatalogados en Mudanzas e outros belenos en Galaxia. Son eses 3 que estaban descatalogados. O Desescribindo de Apiario. Antes está Ovella Descarreirada. Ovella Descarreirada, é verdade. Porque é un libro de poemas tamén. Un libro de poemas. Que está reeditado. A mí sorpréndeme sempre que un libro de poemas se reedite, con as ilustracións de Óscar Villán. E agora, bueno, despois Desescribindo, e agora acabei hai uns meses un novo ciclo, libro, non sei, Terra baixo as uñas. A ver, será o seguinte, é o que esperamos que sexa o teu proxecto por vía. O sea, está escrito, agora está en mans. Agora está nese limbo que ocorre desde que se remata un libro ata que os lectores o teñen na mano. Sí, eu creo que isto tarda un pouco nos libros de poesía. Sí, bueno, pois nada, pois quería darche as grazas por convidarme a vir aquí a falar da túa trayectoria e de toda a túa obra, que a verdade é que produce certa vertixe, certo asombro, non? Toda a cantidade de libros, e tamén me sorprendeu moito o feito de
aínda que hai algúns que xa non recordo tanto, porque hai moito tempo, decir, cantos libros lera xa, non? Cantos libros fun lendo teus de maneira orgánica desde hai un montón de tempo, non? E dos que me fun lembrando, non? Desas experiencias de lectura, deses encontros, deses asombros, non? Bueno, pois nada, moitas grazas por convidarme. Ao contrario, son eu quen ten que darche as grazas e ademais polo coñecemento que tes non só das últimas cousas que escribín, senón das primeiras, e non por esa forma tan lúcida, digamos, de identificar pois trazos da escrita, porque vamos, convideite, en fin, porque sabía que me lés, pero tamén porque me gusta muitísimo como escribes e admiro muitísimo a túa trayectoria. Bueno, o momento dos eloxios cruzados. Claro, non, pero é verdade, quero dicir que, vamos, ti, pois, tiveches os Xerais, non hai tanto tempo, e és unha persoa moi traducida, e creo que é a única escritora que ten o premio da crítica por narrativa e por poesía. Bueno, tampouco significa moito en xeral. Eu non tive nunca premio da crítica. Bueno, pero sabes que todas as cousas depende, as cousas dependen do xurado. Hai Pois moitos varias azares. veces dixeronme, mudanzas, estivo aí. Ben, non pasa nada, porque non é, digamos, o máis importante. Sí, non é polo que é interesante pola autoestima e pensar, ben, pois vou seguir escribindo, pero vamos, eu espero ver algún outro libro de poesía teu, xa cho dixen máis veces privadamente, agora o digo diante das cámaras. A ver, nunca se sabe, esperemos que pase algún día. Claro, entón, pois, moitas grazas pola conversa. Grazas a ti. Esta noite hei de ir aló, neniño, non teñas medo, terá la porta trancada cunha palla de centeo. A la riba hei de ir, a la riba hei de ir, a coller a flor do maior, a de abril deixala ir. E ti telo non mo queres dar, e despois de vello aló desalar, aló desalar, aló desalar. E ti telo non mo queres dar, e despois de vello aló desalar, aló desalar, aló desalar. Dame da maçã que comes, da pera un bocadiño, dame da punta da lingua onde guardalo cariño. Estaba aí por despedida, estaba aí por derradeira, estaba aí por despedida, o que vai xa non me queira. E ti telo non mo queres dar, e despois de vello aló desalar, aló desalar, aló desalar. E ti telo non mo queres dar, despois de vello aló desalar, aló desalar, aló desalar. Da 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 da, sa da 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 da, sa da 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 da, sa ba ba sa da da, sa da ba ba da, ba ba ba.
telo non mo queres dar. E despois de vello aló desalar, aló desalar, aló desalar. E ti telo non mo queres dar. E despois de vello aló desalar, aló desalar, aló desalar.